O xuño musical do Conservatorio Municipal de Noia pechará este curso cun concerto moi especial. Será mañá ás 11 da noite cando ao redor de 60 músicos se suban a un escenario ben distinto, os balcóns do casino. Dende ali ofrecerán un concerto dunha hora de duración cun variado repertorio dende pezas clásicas ata temas actuais, acompañado dun espectáculo de luces. Ademais desta música, digamos, que vamos a poder disfrutar todos, tamén vai haber un espectáculo de luces na propia fachada, para darlle valor a un edificio tan importante, tan histórico na nosa vila. Ser interpretado é importante, non só acto, con diferentes paradas nos diferentes períodos, pero non só acto, se vai todo dun corrido, máis ou menos está previsto que dure sobre unha hora, entón, como decía antes Serafín e Iván, unha das partes importantes do concerto non só é a parte musical, que si é que máis traballo puido dar para poder levar a cabo, pero tamén é a parte visual, no que se vai ter en conta a iluminación dos balcóns, tanto de xeito individual como conxuntamente. Entón esperamos que sea un concerto bastante impactante, e van a participar todos os alumnos de grau profesional de orquestra, banda e coro. Tamén nos serve para poñer clausura ao curso 24-25 e tamén ao xuño musical deste ano. Aínda que non é a primeira vez que apostan por propostas arriscadas, sacando o conservatorio a espazos emblemáticos da vila, este concerto supuxo o maior reto ata o de agora, especialmente polas dificultades técnicas que implica. Que nos obligou a afrontar retos técnicos, hai dificultades técnicas que nos puxeron a prova realmente. Entón, houve moita xente implicada para superar esas dificultades técnicas. Por eso, xa chegado este momento, despois de todo o ano de traballo, pois estamos ansiosos por ver o resultado. Uns problemas técnicos que, sobre todo, se refieren á parte visual, que tamén comentou Iván, pero, sobre todo, á parte sonora, porque ao estar os músicos en diferentes plantas, tiñemos nos ensaios que fixemos a dificultade de sonido que non se escoitaban uns aos outros, pero, bueno, todas esas dificultades fomoslas afrontando, tratando de solucionar con ánimo, con esforzo, e creemos que o resultado vai a ser moi vistoso e satisfactorio para todos. A actuación á que se prevé asistan unhas 300 persoas implicará o peche do tráfico na Rúa Galicia mentres dure o concerto.